temos unha ampla variedade de playas, costeiras, máis pechadas, máis tranquilas, máis abertas. Bandeiras azuis, a praia de Xilloi e a praia da Brela levan moitos anos con galardón de bandeira azul, unhas de unha area espectacular. A praia do Caolín, que ali houve un lavadero de barro de Caolín, e que os residuos iban ao mar, e por eso se chama a praia do Caolín, que agora é moi famosa, non? Entón ti sentaste na playa e ti respiras ese aire, a mar, a salitre, ese bater do mar moitas veces, é increíble. O clima espectacular, por eso ven a xente, porque a xente quere que refresque un pouquiño pola noite, quere poñer unha sábana. O símbolo en este Sintres é o Fociño do Porco. Un enclave natural que impresionante. Quizáis non tan valorado sería o mirador cara a Illa Colleira, que é así aberto á costa e hai unha vista espectacular. Eu creo que o mellor plan que pode ter o Vicedo, aparte das súas playas e a súa natureza, é conocer a toda a parte interior. Cando un día que non vale para ir á playa, pois teñen a posibilidade de facer unha ruta destas que son espectaculares. Temos moitas cousas boas. As nosas rías, a nosa pesca de cerco, o noso pulpo de roca, no Vicedo, creo que a suma de todo daría un día espectacular con nos. Sin dudalo, o mellor do Vicedo é a xente. A xente do Vicedo. A xente é o mellor que ten o Vicedo. É a xente.